Este é o núcleo de Vilalonga, en Sanxenxo. A simple vista unha zona de paso con moitas posibilidades para asentar un negocio, pero a realidade é ben distinta. De un tempo para esta parte, os negocios que había foron pechando e esta é agora a estampa habitual. Veciñanza e colectivos sociais amosan a súa preocupación. A situación do pueblo, pois a verdade é que levamos anos cunha decadencia que parece non ter fin. Vilalonga sufre os negocios todos cerrados, vese pouca vida a xente está moi preocupada porque un motivo de conversación entre todos os veciños sempre é o mismo, que Vilalonga morre, que Vilalonga pois non hai vida. Unha mostra dese declive é a cantidade de baixos comerciais que agora colgan no seu escaparate o cartel da Lúgase. Tamén a mocidade que a hora de emanciparse escolle outras zonas para vivir. Creen que este declive débese a varios motivos, entre eles un peixón que non lles favorece ou a falta de servizos básicos. Un dos principales motivos pois sería a falta de aparcamiento. No momento que se fixeron as aceras para este lado, sacaron os aparcamientos, e os negocios deste margen, onde se sacaron, pois son os que máis sufren. E pois outro dos motivos que tamén poden ser, pois sería o plan xeral, que no seu momento se fixo, pois ao mellor non se apostou o suficiente por Vilalonga e non desarrollou, non creceu. A veciñanza xa lle trasladou ao Concello a súa preocupación. Lamentan que non se puxeran sobre a mesa iniciativas concretas. Falan de falta de vontade. Non llevemos moitas ganas, digamos, de intentar cambiar a situación. Vemos que, que tampouco queren apostar moito por Vilalonga e por eso nos, intentamos da man deles intentar axudarlle para que isto intentar darlle a volta. Pero en Vilalonga decidiron coller o touro polos cornos e comezar a mobilizarse. Este domingo van a organizar unha asemblea aberta na procura de solucións. A nosa intención é pois convocar aos veciños, todos comerciantes do pobo, e explicarlle un pouco a línea do Concello que ten con nós e, entre todos a ver que posturas se toman, se adaptan e intentar facer unión no pueblo tamén. Esa xuntanza vaise celebrar ao mediodía nas gradas do campo de fútbol de San Pedro.